Ti estalo pasando ben no programa, Marta? De maravilla. Ademais, Pois este programa é encantador. Gústame moito. Nós estamos encantados de terche a ti, de que nos Gracias. fagas esta tarde así feliz. Mira, estábamos falando da escola, desa profesora xa terminou, vale, o da profesora. Entonces, aos 7 anos, marchas de Crecente para Vigo. Sí. Por que ese cambio? Porque, a ver, meu tío, é un irmán de miña nai, estaba no Brasil, e veu, e xuntouse con miña tía, non sei para que fixo, pero ben, volvernos a xuntar. E eu ese día, que non yo contei, ese día chorei, dillo, para que se xuntou con el, porque xa me perdió o cariño miña tía, e marchamos para Vigo, Sí. porque ele encontrou ali traballo. Ah, vale. Entón volvín a outro colegio. E que tal nese outro colexio? De maravilla. Aí cambiaron as tornas. Sí, tiña unha profesora maravillosa. Vale. E se non tamén dirías o contrario, porque ti pelos na lingua non tes. No, eu se un profesor sale malo, digo que é malo e punto. E punto, xa está. A verdade nunca, a mentira nunca se pode decir. Sempre a verdade por diante. Por diante, non andar por detrás. Pero é que logo volveches outra vez para Crecente. Sí. Cantas despois- voltas? Sí, e despois volvemos outra vez para Crecente. Por que? Porque, a ver, hubo aí que meu tío e a miña tía non se entenderon e tal e cual, e volvemos outra vez. Miña tía separouse meu tío e marchamos outra vez para o pueblo. É de maravilla tamén. E ali estaba na miña salsa, claro. Home, claro. Na súa salsa, porque Marta, que xa vemos aquí que é simpática, non. O seguinte, de pequena... Que? Aí de pequena, cala que... miña tía escribíase cunha sobrinha que tiña en Alemania. Sí. E daquela non é como agora que mandas por móvil e tal e cual. Había que ir, tiñamos un sitio para ir botar as cartas. E miña tía díxome, mira, vas a baixar a Pousa, que ali estaba a estación da Pousa, vas a baixar a Pousa, e levas a carta, botala no buzón, yo un pé aquí e outra lá. Dixen, sí. Cheguei abaixo e dixen, bueno, vin as miñas compañeras e puxeme toda a tarde a xogar. Cando cheguei arriba eran as 6 da tarde, ou así. E dixen eu, pa que? E eu polo camiño xe iba armando. E dixen eu, bueno, casi ao chegar alá pa que non me bata ni nada, collín e empecé a correr. Ai, tía, desgraciada, mira que ela chega. Ai, tía, tranquilícese. É que hubo un problema, a mucha eu, que había un morto na vía, tuvémoslo que quitar. Ai. Eu armei e dixen eu, bueno... Sí, foi así. E dixo, había un morto na vía, dixen, ai, desgraciada, pero tú, como conta? Bueno, por vai preguntar, xa verá. Nisto que lá foi preguntarle ali a un veciño, que era, daquela era Guardia Civil, e dixo el, dixo, Enrique, mira que a rapaza dixo isto. Pero como vai ser verdade, Antonio? Tú tamén lle crees todo, sabes como é a Marta? Cando cheguei á casa, dixen, non me pegou, pero agora que recibo doble. Voaban as zapatillas dun lado para outro. Ai, que paliza levei mi madre. Bueno, eso non lo imos a contar. Sí, de verdade. Bueno, ela facía das súas, porque claro, eras unha nena. Eras unha nena que ibas ao cole, o que pudestes, tuvestes que traballar moito. Moitísimo, sí. Moitísimo, hai que decilo. Sí. Pero, cando tiñas 19 anos tamén, dixestes ti, dio público, empezou a bailar a Marta aquí, como... Cuéntame a marcha que temos, a golpe de venres aquí no plató, que marcha, Pero que tú a tía tampouco che deixaba ir a bailar todas as fins de semana. Ai, no, cada 15 días. Cada 15 días. Aquilo tiña medo que lle escapara. Pero sí, cada 15 días tiña a discoteca, que empezou a abrir a discoteca, e cada 15 días. Bueno, pero algo era algo. Sí, pero había veces cada 15 días, chegaba ese día, dicía ela que non, e non vas. Pero nuns deses cada 15 días... Ai, chegou o primer bico de Marta. Que desgracia. A ver,
Jaime, eu dixen o primer bico de Marta e ti pos nunha marcha fúnebre. O que está aquí no guión, eu non invento tampouco. Ti estás seguro de que isto é así? A ver, mira o guión. Aquí pon, A ver, Aquí efectivamente, no guión pon primeiro bico, marcha fúnebre. Marta, explícanos isto. Sí, mira, foi unha festa que por no ayuntamiento de Creciente, que a iglesia está alrededor, está o cementerio. Ai. E a festa está ao lado. Sí. Entón, pois conocí un chaval e tal, empezamos a falar e diceme para ir dar unha volta. E claro, para ali non había para ir para outro sitio, fomos para o cementerio. Como? Así, encima dunha lápida ali que había tal, e xa dimos o primer bico. ¿Tú crees? Dicía yo, como se levanta o morto que está aquí, vamos pobrillo de nós. Pero digo eu, facía falta deitarse en riba da lápida. No, deitarse non. Dixéstelo ti. Sentarse. Pois sentarse en riba da lápida para dar un bico. Home, porque aquela lápida estaba alta, parecía unha silla. Foi o apoiarse. Sí, claro. Pobriño, escapoulle así o morro para a min. Porque foi un bico con moito arrimamento. Sí. Con arrimamento. Sí, foi. Empezaron a subir aquí as mariposas, jolín, que agora... ¿Dónde están as bolboretas? ¿Dónde están as Aquí bolboretas? non estamos. ¿Dónde están? Mira. Dios mío, cantos anos daquilo. E despois que pasou? Despois Despois dese bico no cemiterio, non sei o que pasaría. Sí, despois volvemos a encontrar. Pois, tendría 40 e pico de anos ou así. Ah, pero non chegou a nada, aquelo. No. Claro. No, que eu era moi túzaro. Home, é que tamén empezar nun cemiterio... Ai, no, iso foi... Ai, Tamén Dios. empezar nun cemiterio... Oíste? No, é verdad. Sí. Isto... Mira unha cousa. Estuvestes con túa tía hasta que ela faleceu. Sí. E despois fostes a traballar interna nunha casa, non? Sí, a cuidar dúas persoas maiores, sí. Moi ben, despois... Pois, cuidei esas dúas persoas. E aí cambiou a miña vida. Despois cuidei, esas dúas persoas morreron, estuve 10 anos con ela, e despois cuidei ao fillo. E despois, tras 27 anos, aí, aos 27 anos máis ou menos, Sí. conocín Conocín a outra persona, a un chaval. a un chaval, Sí, salimos, fixo cheolliños. sí, era ali veciño. Sí, fomos moi amigos, salimos un ano, despois, no ano prometeume de que nos tiñamos que xuntar, casarnos, e tal e cual, e el falaba dunhas cousas que a mí non me gustaban. A nai puxose enferma, tal e cual morreu, e despois el puxose enfermo tamén e fixo que non debía facer. Bueno, el non soportou a morte de Da súa nai, súa nai e deixouse ir. Sí, Deixamos aquí o tema, Marta. sí. Marta, si non lo pide, e nós continuamos. É un episodio da túa vida moi duro para ti Sí, foi. e do que ti te estás recuperando. Sí. Eso fixo que non abrises o corazón xa máis. No. Pechástelo. No, pechei, non dixo que non quería saber nada máis de nadie. Nin de ter fillos, nin de ter parexa, nin nada. Tuvo que ser un cambio Sí, radical, foi bastante, sí. E seguistes refuxándote no traballo. Sí. E logo, claro, viñeron as depresións, tuvestes que pedir axuda ao médico, sí. Toda a túa vida empezou a cambiar, Sí. empezou a haber unha Marta diferente, Sí. porque ti non eras así. No. Sí que eras así, de contenta, E pero... de contenta iso, pero despois tuve que pedir axuda ao médico, estou tomando medicación. Pero tamén estás aquí para cambiar, Sí. porque o dixemos, home, dixo o público, sí ou non Sí. público? Sí, eu só tomo para dormir, nada máis. Pero ben, de maravilla. E aparte, estás baixando de peso, Sí, iso tiño que... No, iso tiño que conseguirlo, que non tiño... Onte probei 5 vestidos para vir aquí, é o único que me servía era este.